Bo día, retomamos videotutoriais. Esta vez, eso sí, o Tinkercad ímolos empregar como apoio para as prácticas que, por sorte, imos poder montar en realidade físicamente con componentes electrónicos auténticos que ides levar no vosso kit de electrónica para poder practicar na casa. Ben, entón, a primeira práctica que vos vai no tema de electrónica analóxica é fotoresistencias e termistores. Fotoresistencias ou LDR son resistencias que varían coa luz e veremos como no taller poderemoslo ver con un polímetro de verdade e unha fotoresistencia de verdade, pero agora imos ver en Tinkercad como funcionaría. Temos un multímetro de Tinkercad posto en valor de resistencia, medición de resistencia, e se iniciamos a simulación vemos como o LDR ao pinchar podo facer que oscile entre a parte, entre iluminado ou escuro e vedes como varía o seu valor. Con escuridade un valor alto, neste caso 180.000 ohmios, 180 kiloohmios, e con luz, pois, un valor baixo, 500 ohmios, relativamente baixo, vamos. Na realidade, non todas as LDR son iguais, existen distintos rangos de variación entre escuridade e luz, pero aquí en Tinkercad temos únicamente este modelo. Detemos a simulación, xa sabemos que con luz a resistencia baixa, con escuridade a súa resistencia alta, e vemos cal é o seguinte circuito que nos pide que montemos, que é moi sinxelo, desde 6 voltios a 0 voltios, un LDR, unha resistencia e un LED en serie. Ben, pois xa os teño aquí preparados, desde 6 voltios, que o teño aquí conectado ás súas pilas, pois teño que poñer a LDR, en serie coa LDR, lembrade como funcionan as breadboards, unha resistencia de 330 e un LED ben orientado ao seu ánodo e ao seu cátodo que vai a negativo. Isto simplemente xa é ese primeiro circuito, iniciamos a simulación e comprobamos como funciona. Se collo o LDR, cando está ao escuro, vedes que o LED alumea pouquiño. E cando lle dá a luz, vedes como o LED alumea un pouco máis. Vale, porque isto, o LDR ten un valor baixo de resistencia hora, co cal pola lei de Ohm sabemos que coa mesma voltaxe a intensidade que vai pasar por este circuito é maior que se o movemos cara á escuridade, donde este LDR terá un valor de resistencia moi alto, co cal a intensidade que pasará por este circuito, que ten todos os seus componentes en serie, será baixo, e nada máis. Vale, isto, como vedes, é un circuito que dá luz cando hai luz. Pode ter algunha aplicación? Se cadra cando consultades o vosso móvil, podedes atopar algunha. Ben, e imos ver o segundo circuito que nos manda montar, que é semellante de 6 voltios a 0 voltios, pero primeiro pasamos por unha resistencia de 2,2K e logo podemos escoller a corrente, pode escoller entre pasar por este LDR ou ben por unha resistencia de 330 e un LED. Ben, pois ímolo montar. Dixemos que o primeiro, desde positivo, ven unha resistencia de 2,2K. Vamos a ver aquí. Esta resistencia de 2,2K sigue co LDR. Ben, pois podemos poñer aquí o LDR e ese LDR acaba en negativo. Pois, isto para negativo. E agora, aparte diso, tamén temos que deste punto de aquí, da resistencia de 2,2K, vemos aquí que sae tamén unha de 330. Pois poderíamola poñer aquí, e a de 330 iba conectada a un LED que vai conectado tamén finalmente a negativo. Ben, pois ahora imos iniciar a simulación, vou eliminar este multímetro que me despistaba un pouco aí, e imos ver que pasa. Iniciamos a simulación e vemos como este LDR agora, cando está escuro, temos aquí luz, pero a medida que se vai incidindo a luz, por así decirlo, nesta LDR, isto deixa de iluminar, vale? Entón, como vedes, é o funcionamento inverso a este, que con luz alumeaba, con escuridade se apagaba, este con luz se apaga e con escuridade encéndese un pouco máis, vale?
podedes analizar un pouco no circuito por que pasa isto. Isto de aquí é un divisor de tensión. Se este LDR ten unha resistencia moi alta, por así decirlo, se comerá máis voltios e a voltaxe que teremos aquí será tamén máis alta, polo cal este LED está conectado a maior voltaxe e alumea máis. Cando esta resistencia é moi pequeniña, o divisor de tensión, é dicir, esta se come menos voltios que esta, e entonces a voltaxe que vai haber aquí no punto medio será menor e o LED alumea menos. Tamén o podedes pensando que se forades electróns e chegades hasta aquí, se esta resistencia é moi grande, decidiredes pasar polo LED, e se esta resistencia, o LDR, é moi pequeniña, esta de aquí, pois decidiredes pasar polo LDR. Na ficha, por último, vos pide que fagades a sustitución por un termistor, que entrando con un chisqueiro, Tinkercad non ter termistores, pero bueno, montádelo na práctica e tedes que ver se o circuito se funciona dun xeito parecido ou non. Moi ben, hasta outro vídeo.